Feminino singular. Un programa dos alumnos e alumnas de cuarto de primaria do CPI Santa Lucía. Para Disque Radio. María Castaña. Hai moitos anos, na época de María Castaña, existía un bispo que mandaba en toda a xente da provincia de Lugo. María Castaña naceu no Coto de Cereixa, no concello de Puebla de Brollón. Sabemos que estaba casada con un tal Martín Cego. Un día o bispo subeu os impostos e a xente do pobo enfadouse. O maiordomo do bispo Francisco Fernández foi ao pobo para cobrar os impostos. A xente non quería pagar máis. Entón, hubo un idiota e zas. Alguén matou a Francisco Fernández. Culparon a María Castaña e obrigárona a pagar 1000 maravedíes e entregar as súas terras. Que personaxe tan interesante. Pero quen sería realmente esta muller? A resposta non a sabemos, porque todo isto aconteceu hai moitos anos, nos tempos de María Castaña. Como non temos máis datos de María Castaña, vamos a imaxinalos. Vamos a imaginarnos que viaxamos no tempo ata o século XIV. Escondidos detrás dunha porta, escoitamos a conversación entre María Castaña e Martín Cego. Martín, entereime de que os campesiños están furiosos co bispo. E logo por qué? Porque o bispo quere cobrarlles máis. Pois nós temos que axudar esos campesiños. Temos que armar unha revolta. Pero con que loitar? Co que temos machadas, puños, paus e pedras. Así foi como María Castaña se convertiu nunha revolucionaria. O nome de María Castaña quedou gravado na memoria da xente. Pero moi poucos saben quen foi realmente. Unha de tantas mulleres anónimas que co seu valor construíron a historia. O próximo día en Feminino e Singular falaremos de Carolina Otero.